grabado e reproducido nas redes sociais do Concello. Parte resolutiva, primeiro punto. Aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria realizada o 13 de xaneiro de 2025. Unha intervención. Votos a favor? Aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria realizada o 5 de febreiro de 2025. Unha intervención. Votos a favor? Da Comisión Informativa de Economía e Facenda. Punto 2. Proposta de alcaldía relativo ao acordo para a solicitud da subvención nominativa para a obra melloras no complexo deportivo Estadio Municipal de San Paio de Refosos en C. Conforme consta na proposta para a solicitud dunha subvención nominativa a Diputación da Coruña, que consiste na construción dun campo de fútbol 7 de erva artificial para adestramento e competición no Estadio Municipal de San Paio de Refosos, o sistema de recollida e evacuación de augas pluviais do complexo deportivo e da zona onde se construirá este novo campo de fútbol, a execución dunha rede de saneamento das augas fecais conectada á rede municipal, a construción dunha senda do acceso dunha senda pronível do acceso ao complexo deportivo pola lagarteira, así mesmo como acondicionamento do aparcador. O importe son 496.720,84 euros, aportación da Diputación 397.366,27 euros, aportación municipal que consta xa orzamentada que consta presupostada nos orzamentos 99.341,57 euros. Unha intervención neste punto? Sí, hola, buenas tardes. Bien, en este punto do noso programa temos unha proposta máis ambiciosa no ámbito deportivo Paceno. Sin duda votaremos e apoiaremos calquer iniciativa que sexa favorable ao Paceno. Tema do deporte, que de alguma maneira tamén o deporte contribuye moito a marcar destino turístico e destino comercial. Sorprendémoslo durante moitos anos nos concellos limítrofes, como para o noso voto que será favorable. Por unidade de intervención? Por independencia? Entonces, sometemos a votación, simplemente, contestar ao voceiro do Partido Popular que, dentro da subvención nominativa que dá a Diputación, que son unha cantidade considerable, é un estadio que require ir facendo por fases todo o conxunto. Non pode ser porque superaríamos casi os 10 millóns de euros. Entón, temos que ir por fases. Alguna intervención? Queren contestar algo? Non? Sometemos a votación. Votos a favor? Punto 3. Proposta de alcaldía relativa á estimación da solicitud de bonificación do 95% do ICIO á instancia de Radón Control Galicia SL. Consta na proposta a reducción do 95% con respecto a esa empresa e conforme a normativa que estaba en vigor no momento da solicitud da licencia. Alguna intervención? Sometemos a votos a favor? Punto 4. Proposta de alcaldía relativa ao recoñecemento extrajudicial de feitos 1/2025 e levantamento de reparo. Consta o levantamento de reparo son de facturas do exercicio anterior que foron presentadas neste ano, como suele suceder ao principios de cada exercicio. Alguna intervención neste punto? Sí, en canto a levantar un reparo en 2 anos que levamos de legislatura, en algún pleno dixo que como mito serían 3 ou 4 en esta legislatura, creo que levamos 5 ou 6, os que a maioría os que poden facer, non terá o apoio deles. Xa non va a contestar, señor Picario, xa non va a contestar porque isto, o de mes de febreiro que veña un reconhecemento extrajudicial de crédito de facturas que presentan en xaneiro, primeiros de febreiro, que tiña que presentar en decembro, pasando en todos os concellos, e mire, pode fixarse que ni siquiera a cuantía considerable, que son 9.975, compare vostede con outro concello e lle podo asegurar que a xestión deste concello é moi boa. Si nadie indica que se estuvo este concello non sea mala, pero a hemeroteca está aí. Bueno, pues, Cando vostede estaba na posición como concello, mira que non lle daba brasa. Porque éramos 12 plenos, se había 12 plenos, os 12 plenos tiñamos Había extrajudicial de crédito. Eu referma a hemeroteca e punto. Entenderán que moitas veces cando un recrimina, cando un está na oposición, Pois, usted compare. pero con que non? Con outros concellos. Que será? Como que non levantan reparos. Que? Que non levantan Todos reparos. os concellos levantan reparos.
Todas as administracións, non os concellos, en todas as administracións, a autonómica, estatal, municipal, en todas se levantan reparos. Vostede, como a súa maioría, Levanto reparo e justifico. ten al fácil e nós temos o deber de tamén dicir estas cousas, que somos a oposición. Exactamente. Sometemos ao No, que era... Bueno, gústame que diga eso, que con levanten todos os concellos reparos, a Diputación, aquí, bueno, pois hai membros neste goberno que xa estuveron antes, está aí Sergio, está Áleda, vostede non só criticaba, senón que votaba en contra, e votaba en contra de que o Concello se pagara as deudas, o enriquecimento ilícito era igual, antes que agora. Entón, os concellos levantaban os reparos antes que agora, non sei que cambiou agora, vostede aproveitouse dun goberno en minoría, no ano 2015 ou 2019, que se sentaba aí e dicía no, en contra. Explíqueme agora porque sí e antes non. Pois, señora Iglesias, mire, vostede formou parte do goberno durante bastantes anos, formou parte da oposición tamén, leva xa en política moito tempo. Creo que fui claro cando sucedeu eso, era porque o reparo o levantaba o pleno, non o levantaba o alcalde. Cando votei en contra, justifiquei de forma xurídica que o reparo tiña que vir levantado polo alcalde, como se estou facendo agora. Non que o pleno levantaron directamente. E se cambiou o criterio. E a partir de que se cambiou o criterio, o meu voto sempre foi abstención. E se votou unha vez solamente en contra. Vale, e ese foi o motivo. Justificado xurídicamente, o señor alcalde naquele momento cambiou o criterio. E logo, nos próximos plenos, o trouxo como o están traendo agora. Así que recorde, e non diga a verdade, toda a verdade. Eu xa recordo, xa non é a primeira vez que estou aquí, me di cousas que me fai pensar e logo digo que estaría equivocada. No anterior pleno díxome de un tema que vou a falar despois que xa viñeran as resolucións da alcaldía. Eu, de feito, falei aquí dos robos, dúas preguntas fixen e facía referencia ás resolucións da alcaldía. Eu quedei aquí pensando, pois ao mellor pasei a resolución da alcaldía e non ali. Non viña na resolución da alcaldía, evidentemente díxome no seu momento e non lle podía asegurar, porque tantas resolucións pois podíame perder. E cada vez fai o mesmo, igual que dixo aquela vez que non dixera o que dixo cando foi das eleccións, e tuve que traer o reporto do periódico. Bueno, von a informarme, von a ver se o que di é certo, vostede pasa o momento do pleno, di o que quere, pero o que lle digo, e volvo a repetir, é que vostede votaba en contra, están aquí os compañeiros, e votaban en contra do Concello de Cee, non votaban en contra do goberno que estaba naquele momento, aproveitándose dun goberno en minoría. Señora Iglesias, pois vaya usted á sesión plenaria correspondente e comprobe o que eu estou dicindo. É o que acabo de dicir, que vou a comprobar. Pois comprobe. Sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? En que momento vou dicir? Parte non resolutivo, punto quinto. Dar conta dos efectos da alcaldía do número 2 ao 122 de 2025. Punto 6. Dar conta dos envíos de xaneiro de 2025 do período medio de pago, cuarto trimestre de 2024, morosidade cuarto trimestre de 2024, execución trimestral cuarto trimestre de 2024, orzamento 2025. Mocións de urxencia? Como moción? Sí, presentamos unha. Bueno, Grega presenta unha moción por urxencia sobre o 8M que foi enviada en tempo de forma 48 horas antes a todos os portavoces e presentamos por urxencia pois, porque me fai xa tempo que é a única maneira de traerla a pleno. Vale, sometemos a votación a urxencia, votos a favor da urxencia. O feminismo, máis que nunca neste inicio do 2025, é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e o avance das posicións máis reaccionarias e mesmo fascistas ao longo do planeta. Hai xa máis de 100 anos que o 8 de marzo comezou a recoñecerse e considerarse como unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos ás mulleres e a forma de honrala e impulsar avances concretos
para que os dereitos legislados sexan dereitos reais. Na última década, a forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrógradas no ámbito social ou institucional, con consecuencias que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a existencia de violencia machista que ameaza as nosas vidas. Hoxe vemos con preocupación novos mecanismos de compraventa e alineación dos nosos corpos e das nosas vidas, o fortalecemento da nanosfera ou as consecuencias da concatenación de crises das mulleres galegas, que seguen a ter, en termos globais, peores indicadores no ámbito socioeconómico e soportando o desmantelamento dos servicios públicos, especialmente no ámbito da dependencia e da conciliación. Así, a fenda salarial continúa a sobrerepresentación das mulleres nos tramos de menores ingresos e infrapresenza nos de maiores ingresos. Aínda que aumentou a poboación feminina ocupada, hai terciarización dese aumento e a xornada parcial continúa sendo unha característica do emprego feminino. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fortes fendas que xa existían entre homens e mulleres. Ademais, aumenta a desigualdade das pensións e todos estes factores fan que representa a situación de feminización da pobreza, mesmo aumentando a fenda entre homens e mulleres. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que non se cumpren na vida diaria debemos facer reflexionar sobre a necesidade de que se muden e actualicen as ferramentas para os facer efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe apostar por ferramentas concretas e fuxir de declaracións e intencións, dar cabida ás demandas do feminismo galego e empregar autogoberno para avanzar en dereitos. Fronte ao conformismo e a declaración de intencións, fronte á tentación de quen aproveita a vaga reaccionaria para rebaixar a existencia de institucións, propoñemos a creación dunha valedoira de igualdade como órgano de defensa cidadá para situacións de discriminación, directa ou indirecta, por razón de xénero, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción de garantía do cumprimento do principio da igualdade. Para situar a Galiza nos máis altos estándares de promoción da igualdade e de loita contra a discriminación por razón de xénero, faise preciso avanzar na constitución de organismos públicos independentes que valen polo cumprimento e garantía dos dereitos xa recoñecidos formalmente na legislación. De maneira específica, faise preciso abordar esta cuestión no sector privado, todo vez que non existe unha autoridade independente análoga a que si ten por naturaleza a defensa dos dereitos da cidadanía fronte á administración. Este papel, que cumpren as valedoiras ou defensorías do pobo, tamén en Galiza, circunscríbense en exclusiva ao ámbito público, non tendo encomenda algunha sobre as situacións de discriminación que se produzcan no sector privado. Por iso, é necesaria unha valedoría de igualdade entendida como autoridade independente que asesore e asista a cidadanía diante de posibles situacións de discriminación, directa ou indirecta, por razón de xénero, que se produzcan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación como as que continúan a registrarse aínda hoxe en moitos ámbitos. O futuro é existente e nós tamén debemos selo, reafirmando o apoio ás movilizacións do feminismo galego e propoñendo avances para facer unha Galiza máis feminista. É por todo o exposto, con autoridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo pleno deste Concello esta moción, propondo a adoptación dos seguintes acordos. A Corporación Municipal do Concello de Cee reafirma o seu compromiso á loita feminista e o apoio das movilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. A Corporación Municipal do Concello de Cee demanda á Xunta de Galiza o impulso dun proceso cunha ampla participación social e institucional para a aprobación por lei antes do remate do ano 2025 dunha valedoría de igualdade, autoridade independente de defensa cidadá que asesore e asista diante de posibles situacións de discriminación
directa ou indirecta por razón de xénero, que se produzcan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción de garantía do cumprimento do principio de igualdade. Unha intervención? Ai, perdón. Vale. Vale, ahora sí. Nos vamos a abster porque estaríamos de acordo co primeiro punto, pero no segundo non, por varias razóns. A primeira o nome que intentan poñer daría, desde o noso punto de vista, unha confusión, ou creería unha confusión, co do valedor do pobo, e logo que non explica nin quen é a composición, nin cualificación das persoas que van a estar compoñéndose esa valedoría, nin como se vai a deliberar ou resolver. E por outra parte, que é o máis chocante é que as atribucións que deberían dar ou que queren darlle son atribucións que se teñen outros órganos, como por exemplo os CIMS, os servicios de orientación xurídica ou os propios tribunais, e é por iso que nos vamos a abster. Por parte do Partido Popular? Por parte do Español? Alguna intervención máis? Sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Ahora que nos someter introducir por ausencia o manifesto do 8M o motivo da ausencia foi que a imposibilidade de entrar a comisión polo feito de que estábamos finalizando o proceso para o nomamento da nova directora do CIN, pensando que se iba a incorporar. Pois posteriormente solicitou unha excedencia, en principio era ela que tiña que redactar o manifesto, e ao solicitar esa excedencia concederlla, pois se tivo que facer por parte da Conselleira de Servicios Sociais, por parte de EMA, e por lo tanto sometemos a votación a ausencia. Podo fazer unha pregunta? Digo, se pode fazer unha pregunta antes. Digo porque, bueno, que a cosa alternativa aquí, que temos que enviar todo antes dos grupos 48 horas e tal, estamos facendo, tal como algo que penso que non era necesario, pero bueno, está así, regulado, e eso estamos facendo. E pregunto se por isto Pero é unha moción. non supongo... Eso é unha moción, Bueno, pero pode ser moción ou non ser moción, pero creo que por cortesía, salvo que non o tuveran feito, e se fixo a última hora, bueno, pues non pasa nada, Nos vamos a votar a favor, non temos ningún problema, pero eu quero decir que se nos pudo ter pasado antes para ter o lido, e para, agora temos que decidir se o apoiamos ou non, pois según vamos explicando. Entón, creo que se debería ter enviado. Ainda así, nos vamos a votar a favor dos outros. Vamos a votar. Entón, sometemos a votación a ausencia. Votos a favor da ausencia? Mais ou non? Non todos. Xuntámonos aquí hoxe con motivo da celebración do Día 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, a fin de reivindicar un ano máis os nosos dereitos e a loita pola igualdade de xénero. Este día supón unha oportunidade para a celebración dos dereitos adquiridos gracias á loita de moitas mulleres, solicitando a consolidación dos mesmos. Isto é, que non se dé ningún paso atrás, pero tamén para reflexionar sobre a necesidade de seguir avanzando cara a unha sociedade máis xusta e igualitaria, sen fendas de xénero, en definitiva, máis democrática. Preocúpanos que se este acceder un discurso antifeminista e antimulleres coa excusa de que nos queren protexer. Non necesitamos discursos paternalistas nem muros sobre as conquistas sociais que tanto esforzo costou ás mulleres. Non nos engañemos, cada vez que se intentou avanzar nos dereitos das mulleres, sempre apareceron voces críticas a nosa contra. Dende as nenas non deben estudiar porque lles afecta a hora de ser nais, ata as mulleres que piden poder votar non facer un daño irreparable á sociedade. E os antisufragistas son os que pretenden salvar a sociedade e as mulleres.
principios do século XX, ou que as mulleres solteiras con formación universitaria teñen menos probabilidades de casar e, polo tanto, teñen que escoller entre a formación ou o matrimonio, anos 80, e un longo, etc. Por desgraza, seguimos na mesma dinámica, amplificada grazas a redes sociais ou mal uso da tecnoloxía. Tampouco queremos deixar pasar a oportunidade de lembrar as violencias que seguen a sufrir as mulleres en todo o mundo, en especial a violencia de xénero e a violencia sexual, que son a expresión máis amarga das sociedades machistas con conviccións fondamente patriarcais. Como institución pública somos conscientes de que para acadar a igualdade real debemos implicar a toda a ciudadanía. A loita por a igualdade requiere de alianzas sólidas entre diferentes ámbitos, político, educativo, social, e que implica que todas traballemos xuntas para eliminar estereotipos, fomentar a inclusión non esquecendo as mulleres con discapacidade, as inmigrantes, as mulleres do rural, as familias monomarentais, as cales están a sufrir diversas discriminacións que aumentan aínda máis a súa vulnerabilidade, e crear oportunidades equitativas para todas as persoas. O compromiso deste Concello é seguir avanzando na igualdade real. É certo que debemos congratularnos por todo o conseguido, pero non é suficiente e seguiremos loitando. Sometemos a votación. Votos a favor? Último punto, vamos a preguntas. Sí, tres preguntas. A primeira non me gustaría facer, pero en fin, ten días sin policía local. Queremos saber se fez alguna xestión ca delegación do goberno que leva os temas sobre seguridade na autonomía ou na Agencia Galega de Seguridade. Vostede, como xefa de persoal, ten que velar por estas cousas, non cabe dúda. Non vou recordar os titulares nos medios deste último trimestre, así me remito ao día de hoxe, non? Que as comparsas dos nenos do Instituto por aí con a Protección Civil, onde outros anos vimos a Policía Local. Evidentemente, se as baixas son baixas, teñen que cumprir, pero non sei se vostede, como xefa de persoal, fixo algunha xestión sobre a delegación, a Agencia Galega, bueno, tratar de cobrir isto un pouco porque CAC, mercado municipal, eventos, as festas do carnaval, que cobran desgracias no grupo famoso. Están feitas todas as gestións co delegado de goberno, coa subdelegada de goberno, e con tramitacións incluso realizadas dende a alcaldía por cuestións ca propia subdelegada e delegación e autorizacións que non foron tramitadas no seu día. Sí, fixen todas as tramitacións que teña que facer como alcaldesa deste Concello, e hai unha colaboración por parte da Garda Civil e de Tráfico que está colaborando, incluso están poniendo multas no tráfico. Dentro das súas competencias. Non vexo máis a xente, sabemos o problema que hai na Guardia Civil, sabemos o problema que hai en tráfico, que hai menos números, vemos en todos os concellos, pero si desde a delegación do goberno da Agencia Galega de Seguridade, se vostede está falando con eles, teñen que buscar má solución, porque isto non é fácil. Entonces, nos gustaría estar máis informado disso, porque non estamos. Non creo que é agradable. Non teño máis información. Eu teño as xestións correspondentes ca Garda Civil, con tráfico e cas forzas e corpos de seguridade a través da subdelegación, con correos enviados á subdelegación de goberno sobre a situación que está sucedendo, que teñen pleno conocemento de todo o que está sucedendo. Non hai posibilidade de montar un equipo de protección civil, se hai posibilidade de montar un equipo de protección civil máis amplio como C tuvo antaño. Sempre que hai unha predisposición por parte do presidente da Asociación de Protección Civil, porque hai persoas que se queren anotar, incluso algunha vez, claro, hai xente interesada que ten interés en incorporarse a protección civil. Non hai a plantilla. Pero creo que non hai bastante vontade por parte de que non Non está. sei. Pola experiencia que demos como alcaldes. Eu pergunto. Pero si hai xente que queren. Ainda esta semana ven unha persoa. Iba a falar con ele para poder incorporarse. A semana que vem podo dizer a resposta. Se é posible ou non é posible. Porque iba a falar, dicen que tiña que falar con ele, porque se quería incorporar. E como ele, algunha persoa, bueno, máis.
Sería importante ter un equipo de protección civil para suplir estes casos, para todos os eventos, festas e publicidade. Non estou de acordo con Si a usted. persona... Estou de acordo con usted totalmente, Sí, a pero persona- ten tamén unha vontade por parte de Protección Civil de poder incorporar máis xente. Mire, nada, outra pregunta, cobertura de líderes, vimos esta persona que vive uns días aislada que non podía chamar por teléfono, que falleceu, o outro día non enterro a alguén do mal tamén. E claro, en hemeroteca, 16 de novembro de 2024, Voz de Galicia, titular, sabe usted na foto, en Líderes disfrutarán al fin de unha digna cobertura de telefonía. Noviembre, diciembre, enero e febrero, vamos para marzo, 5 meses. Hai pouco, recibiu un galardón, xa felicitei, C destino turístico inteligente. C destino turístico inteligente. Líderes facendo turismo sabe vostede o que significa. Non é moi inteligente cando non se ten cobertura, que é un tema básico e que o xa que está 35 anos despois de meterse a telefonía todavía pendientes de esta cobertura, porque claro, unha persona que non pode chamar un 112 como se custou pasando un día no lugar. Entonces non desista de poner energías para que esa cobertura funcione unha vez. Señor Pical, vamos a explicar. Vou explicar porque o que non se pode facer afirmacións como as que está facendo sin ter coñecemento do que está a suceder. Entón, nos asinamos un convenio con Antega para poñer cobertura da telefonía. Empezamos ca tramitación correspondente, mercamos os terreos, vinieron a realizar as medicións e compramos o terreo para poder colocar ali onde nos dicían os técnicos que tiñan que poñerse a telefonía móvil, a torreta. Posteriormente acondicionamos o espacio, o camino, para que puderan iniciar a obra. Iniciaron a obra correspondente, hubo unha serie de tramitacións administrativas, logo hubo porque isto provén todo, é un convenio con Antega, a Xunta, vale? Entraron en eleccións autonómicas, quedou aí paralizado por un proceso de licitación, agora estamos co procedimento da acometida. O procedimento da acometida por parte da Unión Fenosa obligoulle a cambiar o cadro da corrente, estuveron na tramitación, estaban pendentes dun permiso de costas, porque aí en Ires hai que pedir permisos a todos os organismos, porque está afectado por todo. Eso coñecen perfectamente os veciños e as veciñas de Ires, que cando queren facer algo teñen que pedir permiso para todo, e o mesmo nos pasa ás administracións. Faltaba un permiso de costas, chamei, intereseime, levo interesándome, pode preguntar, porque pode preguntar a Antega, cada 15 días como mínimo eu estou chamando para preguntar sobre este asunto. Faltaba ese permiso, falei con costas, xa chegou o permiso de costas, vale? E agora teñen que facer unha ampliación de crédito para poder acometer ese sobrecoste que lles Fenosa, están con ese proceso para continuar, e solamente faría o que falta é a acometida e colocar os equipos. Pero é unha cuestión de tramitación administrativa que vostede pode preguntar incluso directamente a Antega, pero que non é para nada unha cuestión por parte da alcaldesa ni do goberno de CE, que estamos en todo momento facilitando todo tipo de xestións para que isto se acelere. E pode falar con eles. Eu preguntei a vostede que é que me vou preguntar, pero vostede di que é un minto. Este titular da Voz de Galicia está na hemeroteca, en 4 meses Estaba a torre. En 4 meses pero non estou metido. Pero a torre non está. Que dice? Pero o titular de prensa non é como alcalde. Disfrutarán al fin de una digna cobertura de Sí, telefonía. y disfrutarán. Sí, claro, evidentemente, disfrutarán. Pero eu levo con a xestión como máis ou menos 3 anos entre compra, terrenos, licitacións e demais, e estuvo con anterioridade un montón de tempo sin haber telefonía móvil cando había telefonía móvil. Desde que son alcaldesa estón de forma continua, como pasou co tema do repetidor. Cando cheguei, o repetidor había. Recorda como estaba o repetidor? De Lires. Sí, pero non Pero era un problema que había Lires que non había repetidor. Vale, hai repetidor de Lires. Estón tan pronto acabei con o tema de repetidor, xa me puse ca telefonía. Hai unha tramitación ardua, complexa, xa pola ubicación e pola tramitación que leva consigo. Os trámites son os que son, señor Picardo. Eso así. Pero que van a ter telefonía móvil, si van a ter telefonía móvil. Sí, home, en 2033 o mellor, que sei. Fantástico. Pero mientras tanto, mira as Mira, desgracias. pero que usted hace una comparativa de una
Solamente os falta decir que ese señor le pasó ocupa de la cabeza, porque ya llegan ustedes a unos extremos. La tergiversación que hace usted de todo lo que se dice en este pleno es realmente preocupante, de verdad. Vamos a ver, póñese Si tranquila. quieren, no, yo estoy tranquila, pero Póñese tranquila. es Eu só le estou preguntando, usted ten que contestar con educación. En o tema de Fenosa, estoy contestando con toda la educación del no mundo. tema de Fenosa, hai unhas baterías portátiles que se estaban para dar servicio, porque as líneas de alta sabemos que teñen as problemas das acometidas. Eso pode ser unha solución técnica. Pregunta, insisto, só le estou preguntando por eso. Pues as Ortega son os que máis saben de telefonía Bueno, e de instalaciones. Ortega sabe cada un sabe o que sei. E datos de titulares de prensa. Veña, por último, nas resolucións da alcaldía, antes o falou que se ocurría baixa cocina, que só queríamos saber canto retraso hai nos expedientes, temos sin cubrir servicios, retrasos, etc. Se ven a ver, explicarlo, que non se debería preguntar. Que quere que comente lo de cine? Sí, do cinto, vimos na prensa tamén algo por aí, retraso que hai nos expedientes, tempo sin cubrir, todo eso. E tamén del cine se sacó la plaza definitiva, ¿vale? Hubo el proceso selectivo, había una bolsa con una interinidad. La persona, la directora del CIN, pues, estaba de bajas, en lo que llamamos a los siguientes de la bolsa, no quisieron, venir o porque, por circunstancias diferentes, que no puedo entrar en ellas. Sacamos la plaza definitiva. La plaza definitiva, pues, aprobó la primera, en un momento que la vamos a nombrar, para tomar posesión, pues pidió la excedencia. Pasamos a la siguiente de la lista y presentó ayer la documentación correspondiente. La documentación correspondiente para su incorporación. Y estamos ahí en ese proceso. Pois que sabe ben. Só volver a pregunta antes da cobertura, que tú estaba pensando se acaba de ocurrir. Recomiendo que pase unha carta aos 3 operadores, Movistar, Orange e Vodafone, que hai unhas baterías, uns repetidores portátiles que os ponen eles aí como un grupo para dar servicio. Está licitado eso. Bueno, Está licitado y pode dar un servicio, que non vai costar nada ao Concello e seguir un punto. Pode darlle unha idea, Vale. El adjudicatario es Vodafone, está licitado por parte de la administración. Pues moitas veces colocan repetidores portátiles, evidentemente tendría que haber un exercito do Concello, avalada, todo, seguridade, todas esas cousas, porque eu despois que vou a moitos sitios que meten repetidores portátiles están aí mentre non dan cobertura fija. Só un recomendacho. ¿Venga? Sí. Ben, empezando por este último da antena de Lires, eu queria preguntar a usted número ahora o proceso todo e os retrasos que se dan por todo o proceso burocrático, permisos e máis, e estou absolutamente seguro que é así. E a miña pregunta é se tamén houve algún problema coa obra, porque a mí me comentaron xa fai un tempo que unhas semanas que houveron un problema coa obra que se executara mal e que logo tuveran que desfacer e volver a facer. Pregunto se é certo ou non. No, o que pasou é que tiveron que facer aí unha cimentación e tiveron que volver, tiveron que facer un contrato menor para facer a maiores esa obra que non estaba contemplada na licitación do proceso. Eles sacaron a licitación e se encontraron que posteriormente, para que a torreta, dado o peso, aguantar nesa ubicación, tiveron que facer unha cimentación. Entón, esa cimentación tiveron que sacarla de novo con un contrato menor, aparte. Eso foi, pero non é porque houbera algo mal executado, é porque tiveron que reforzar a cimentación, nada máis. E a administración que fixo foi facer un contrato menor. Entón había un problema de diseño, de proxecto... Durante a execución da obra, surden problemas en función do terreo. Fixeron unhas cartas e comprobaron que era mellor facer un reforzo. Pero eso o levan directamente a antena. Simplemente le explico o que pasou. Sí, correcto. Como usted enumerou todo iso e a mí me comentaran esto, claro, por nivel de importancia, porque poden ser cosas que pasan, vemos como nas obras sempre hai imprevistos e erros e tal,
por eso, como non comentou, quería saber se era certo ou non, e, bueno, Tema de seguridade. era máis ou menos o que me estaban comentando, non? Eu, sinceramente, con todo o respeto do mundo, como falo sempre, creo que o problema da cobertura de ligas agora mesmo, que terán, claro que terán, se hai un proxecto terán, tardará máis ou menos, pero o problema, digo con todo o respeto do mundo, é a súa obsesión polas fotos, porque sacar esa foto cando ainda, na prensa, cando ainda tarda tanto a ver, iba a tardar tanto, vai tardar tanto, que haxa cobertura, levou a engano. Entonces, a xente, a mí tamén me preguntaba, que pasa ca Antena? Pero non teño cobertura, verdade? Pois non o sei, sinceramente. Pero bueno, o problema teñen vostedes obsesionados cas fotos da alcaldesa, porque mira que vos, non sei, estades un pouco obsesionados vos con eso. No, eu creo que... Todos os plenos estamos con eso. Home, claro, todos os plenos temos que dicir o mismo. Eu non traía hoxe preparado a falar disto, pero teño que dicirlo, como tampouco traía preparado, que ten unha obsesión con redes sociais, e a menos teño unha obsesión con redes sociais e a manipulación das mesmas, pero volvo a recordar un uso No, porque mire, noutro partidario. Noutro pleno, o saír, fun a mirar as redes do Concello de Cee, a ver cantas fotos tiñan nas redes do Concello de Cee, e a verdade é que poucos algo. Nas do Concello de Cee. Eu creo que vostedes, de verdade, vostedes pensan, a miña redes as levo personalmente. Sí, pero eu E non son as do Concello de Cee. Eu as súas redes, como vostedes saben, non as vexo porque me ten bloqueado. Poden preventivo de non sei fai canto, que non me importa, que eu non teño interese, non? Como usted non ten no vídeo. De verdade que vostedes non amigos tampouco. Non teño un interés. Pero os que estades seguindo preguntando como obsesión, eu miro as redes do Concello, e máis, os miramos todos. Vamos a mirar as redes do Concello, esa obsesión da oposición. E a verdade, antes, mira, tiramos de meroteca e fomos para atrás, do goberno anterior, con varios mira as fotos do goberno anterior. Madre mía. Ben, perfecto. Non vamos a seguir discutindo por iso, porque non... Está claro que non vamos a chegar a un entente neso, ni creo que sea moi importante. Eso está máis que, bueno, a importancia cada un dalle que conmigo. En calquer caso, igual, mire. Enlazo xa directamente co tema da cobertura, non? Efectivamente, na Lagoa, que, por desgraza, pasa a ser a primeira aldea do Concello de Cee onde non quedan habitantes. Si creo que queda unha persoa empadroada, pero xa non hai habitantes, xa non hai... Antes de seguir, o que vou dicir, quería dicir que bueno, vivimos na sociedade que vivimos no imperio das empresas, pero eu dende aquí, ojalá lle chegue, non? O dono, o que leva a antena de cabaleriza, porque esa persoa non puido contactar, pedir auxilio porque esa antena non funcionaba, e levaban moito tempo reclamando que esa antena co temporal se movía e se perdía cobertura nesa zona e demais, non? Curioso que 2 días despois eu fixe unha reclamación e me comentaron 2 días despois que o día seguinte xa había cobertura, non? O sea, ten que morrer alguén para que as empresas cumplan co seu deber, de verdade. E as empresas, ao final, son persoas que non fan o seu traballo, por tanto, son uns ineptos. E eu digo máis, son uns auténticos sinvergüenzas, porque a súa ineptitude causa desgrazas como a que foi. Non ten absolutamente nada que ver iso, por suposto, nin co goberno, nin co oposición, pero é a realidade e quería deixalo hoxe aquí. Mira, dicíalle que a labor de 2 habitantes, e falando cos vecinos que andaban ali os fines de semana, porque sí que hai xente que vai os fines de semana, en vacacións e demais, me comentan que non teñen tensión nas súas casas suficiente para facer unha vida normal que é hoxe nun fogar, non poden enchufar unha lavadora con outra cousa que consuma moito, ou se un enchufa a lavadora, ou non lle vai calquer outro aparato, incluso hai un vecino que fixe unha piscina e non a pode usar, porque non pode enchufar a depuradora, non? Bueno, cansáronse de facer reclamacións, todos eles, incluso foron ali a comprobar e din que está todo ben, non? Pero a realidade é a que é. A realidade é que é, e eu, bueno, estuve preguntando, xente que sabe máis de eso que eu,
E me comentan que o problema está en que o transformador está en Ruibo e que vai dende Ruibo ata a Lagoa un cable polo aire de 50 milímetros de aluminio e claro, a caída de tensión en kilómetro e pico, non sei que hai, pero vamos, seguro que un kilómetro hai máis, verdad? Sí, eu non teño moi claro, sí, poño un par de kilómetros, a caída de tensión é enorme, e entón pasan esas cousas, non? Que quero decir con isto? Que, bueno, como os veciños xa fixeron reclamacións pertinentes, non hai maneira de arreglalo, e o que propoño aquí hoxe, o que propón é que o Concello, neste caso vostede, que se interese por o asunto, que contacte cunha empresa que fai ese tipo de traballos, de análisis dese tipo de problemas, non? Hai empresas que non vou nomear, pero que xa traballan por o Concello con outras cousas, en obras e demais, que poden facer un traballo de análise do problema e dar uns datos fiables, non? O coste non creo que sea moi elevado, penso que é bastante, polo que me comentaba esa persona que me preguntaba, é bastante asumible, digamos así, para o Concello, moi asumible, non tanto para un veciño, porque evidentemente paga él para unha persoa, paga para todos, non? Entón, nós o que propoñemos é que se poñen en contacto con unha empresa que fagan ese traballo e logo con ese informe que vai a ser, evidentemente, pois, planificador da situación, pois que se faga unha reclamación aos organismos competentes, non? Para que se lle dé a solución a ese problema, porque, bueno, si é certo que digo que Lagoa, pois, ahora mesmo non hai habitante diario, digamos así, esa persoa que faleceu, pois era a única persoa que habitaba todos os días, pero hai varias casas que teñen esos problemas e, ademais, en cualquier momento, pois, poden volver ou poden convertir aquilo en negocio, o que sea, non? Entonces, a nosa proposta é esa, non? Que faga eso, que o estude e darle unha solución a esa xente, porque, bueno, a mí parece terceiro mundista, non? Eu creo que a todos nos parece terceiro mundista que unha aldea que está ao ladiño de nosa, que lle pasen eses problemas, non? Sí. Recentemente acabouse unha obra no Son, onde se lle levou, se asfaltou e se levou auga as últimas casas, as casas máis de arriba, e nos comentan de que non teñen presión suficiente, de que no verán siguen tendo problemas de auga, e entón eu quería saber se vostede estaba ao tanto, se estaban ao tanto dese problema, que tipo de problema é, se foi un diseño mal diseño das tuberías, un insuficiente, si Augas de Corcubión dixo que estaba pasando ou non, se teñen conocemento e se lle vai a solucionar. Pois mirarei o tema do problema de auga, de presión. Non saben nada disso. Que? Pregúntese, non saben nada disso. Me vieron a preguntar no verán, nun momento puntual, que non chovía e tal, pero non me volveron a dicir máis. Bueno, o problema persiste. Eu, en principio, propoño que fale con Augas de Corcubión, o que está pasando, non? E anunciar que problema hai, porque hai unha pedida nova, non? Cando se fixo de auga potable e saneamento tamén, ou non? Sí, non? Bueno, o problema é na auga potable non é saneamento, simplesmente estaba preguntando, porque ahora mesmo non me acordo. Bueno, pois entonces, por favor, consulte e xa nos dirá no próximo pleno como está a situación. Outra cousa, 20 tantos de novembro, 25, 24, unha cousa así, fixemos unha petición para ver as vivendas de titularidade municipal detrás de, no campo do Sacramento, van máis de 3 meses, non nos contestaron, se podemos ver ou non. Estamos esperando pela mía. A mí dixeronme, eu non falei con vos directamente, porque tampouco me dixeste nada, pero non sei que día fui, e dixeronme, se pode ser este tal, estuve aí esperando. Non sabín en toda a mañana esperando, que non sei que día foi. Sí. E con que falou? A mí debestes presentar un escrito algo, porque a mí ninguén me mandou WhatsApp, ninguén me mandou nada. Non, eu presentei un escrito. Era en un día, se podía ser un día que eu estaba en Santiago, en unha reunión, non sei que era xunta, non me acordo, ou senón, vale, o viernes, o seguinte, estuve o viernes esperando, por la mañana. A mí ninguén me dixo que tiña que estar ese día esa hora, que é un erro. Pois eu sinto que eu estuve aí, Non pasa nada, se é un erro, é un erro. Collín as chaves, me refiero, escribieron... Non, perfecto, pero... Sí, bueno, ninguén me chamou para... Si é verdad que me chamaron, non me acordo quen foi un funcionario para preguntarme que días me iba a mellor, eu dixen, pois seguramente un
venres seguramente diría, porque é o día que mellor me ven, pero non houve nada despois de quedamos este día a esta hora, non houve Pois a absolutamente mí dixeronme que era o que tiña, non me acordo que era algo da Xunta de igualdade, e eu dixeron, se non, o venres que ven, ningún problema, venres que ven, isto ven aí, verdad? Pois a mí, As chaves, claro, eu se eu a mí extrañoume, pero... lle comento a esa persoa ou isto, e depois terá que chamarme para decirme este. E ese é o deseo. Non pasa nada, porque un erro é punto, non pasa nada. Entonces, se fai a favor, un venres, cando vostede veña a ver, me avisa, como me dá unha chamada, ou que me chamen os funcionarios e miramos, vale? Outra pregunta, se está pedindo onde fai un tempo as asociacións, xa se fixo tamén cos clubes deportivos, un listado de participantes nas súas actividades, con nome, apelidos, idade, etc. A pregunta é se eso non, pois, se non vai en contra da lei de protección de datos. É algo que as asociacións nos están preguntando e, bueno, traslado aquí porque a verdade é que é cando menos chamativo, non? Entendo que o Concello pode querer saber a Consellería pertinente que cantidad de persoas hai nas actividades tales, iso podo entender, pero que non entendo porque se piden eses datos. Ademais, me parece que iso, non sei se é irregular ou non, pero vamos, creo que, polo menos, innecesario, sí, non a cantidade, pero non os apelidos, idades, iso sí que me parece. Porque, ademais, bueno, hai xente que non lle importa, pero xa hai xente que nos di que por que teño que dar os datos meus. Incluso para cando se fan socios, pois, tamén hai que tratar esos datos dunha maneira moi cuidadosa e delicada, non por iso, pero... Contesta a conselleira, non? Pois efectivamente, nos antes de pedir eses datos consultamos con a persoa que temos de protección de datos e pregunteille ata onde nos podíamos chegar. Ela díxome que os maiores de edad podían dar totalmente o seu nome e apelidos, máis a súa data de nacemento, e no caso dos menores de edad, o nome e as primeiras iniciais do primeiro e segundo apelido. Como son datos que nós non imos a exhibir, non imos a publicar, non son de dominio público, por así decirlo, son datos simplemente de registro para nós, para saber canta xente, que persoas van a esas actividades, pois non hai ningún tipo de problema, pero, bueno, podedes consultarlo sen ningún problema, porque está consultado ca persoa que nos leva todo o tema de protección de datos. É simplemente ter un control, nada máis. Lo estamos pedindo, efectivamente, a todas as asociacións, e todos cumplen, en principio ninguén nos comentou por que o facedes, nem nada, todo o contrario, non teño ningún problema en facilitar eses datos. Non, eu non fago esta pregunta para saber estes datos, porque a mí non me interesan para nada. Fago das persoas que van ás actividades, todo o contrario, mas que sí nos chama a atención, porque son actividades das asociacións, e por que o Concello ten que saber deses datos, non? Pareceme, non entendo, e, bueno, si, tampouco ten por que ser ahora, pero si me poden comunicar que persoa leva ese tema, porque, bueno, que me fixeron ustedes a consulta para eu poder intercambiar opinións con ele, e, bueno, para que me convenza, claro, nada máis, non ten que ser agora, porque a mí o que me queren decir, pero, bueno, en calquer caso, a mí, normal me parece, porque además tampouco se viña facendo antes, pero, bueno, en calquer caso, queda aí. Fai casi un mes unha ambulancia foi recoller unha persoa enferma a raso, por o que nos comentan ali, e quedou atascada as estradas de Bren, de Raso, de moitas aldeas como que son, e tamén é certo que son moitas veces imposible de que sea máis ancho, non? Bueno, a ambulancia tuvo que ser, digamos, rescatada, todo ser axudada por uns vecinos e tal. Entonces, nós o que se nos ocurre e propoñemos é que neses puntos que sean así moi complicados, pois se pone unha señalización indicando que pasa iso, e que para que non se repitan este tipo de problemas, pois porque, claro, dependendo da gravidade, neste caso, que eu sepa, non foi unha cousa na que se perderan vidas humanas, pero pode pasar, non que unha persoa estea moi grave e que pase isto e por unha cousa así, pois que se perda a vida, non? Entonces, proponemos que se busquen esos puntos máis conflictivos, digamos así, que vai en todos os lados, non máis que outros, etc., e que se sinalicen ben para que, bueno, a xente, as ambulancias, que evidentemente non teñen por que conocer todos os rincóns, pois que sepan que cando cheguen a un sitio determinado, que sepan que hai variante non poden pasar
e evitar efectivamente ese tipo de problemas, non? Entonces, esa é a nosa proposta. Con relación a ese punto concreto, Raso, se está indicado por parte da alcaldía que se procederá a pintar ali determinados puntos pois con amarillo ou con a señalización. Ben, de todas formas, eu non me refiro só a ese punto porque hai outros máis, na Meixenda hai outros, en todos non, todas as aldeas non, pero en moitas aldeas sí que hai ese tipo de problemas e, bueno, nunca pasa nada, evidentemente, ata que pase, non? Falaban antes do cine, eu quería tamén preguntar por iso, non? Primeiro fazer unha pequena apreciación, eu podo entender, e ademais xa o falamos que en alguna ocasión, se non falamos, por menos nas resolucións da alcaldía, sí que veo que estaba en proceso a contratación da persoa que vostede nomeou antes, e que eu entendo que no proceso de contratación hai cousas que poden pasar, inconvenientes, renuncias, baixas, o que sea, non? Eu entendo que sí que creo que se debe evitar para vindeiras ocasións é que o servizo quede orfo totalmente porque, desgraciadamente, os maltratadores non esperan por que haxa ou non haxa persoas que axuden as mulleres, non? Eu creo que se debería de dar unha pensada a iso e ver se é suficiente esa persoa soa, se é preciso reforzar o servizo, etc. Non? Pero, sobre todo, para que nunca quede orfo o servizo, non? E despois, o que sí que teño que reprochar, evidentemente, a quen fose, porque non sei quen foi, nin o dixeron, nin preguntei tampouco, pero, polo que se saía na prensa, había unha persoa que dicía a persoa reclamante, non reclames que non vale absolutamente para nada, non? A mí eso, sinceramente, parece máis de réximes dictatoriales que nunha democracia como a na que estamos. Claro, non vai valer para nada reclamar. É un dereito que temos os consumidores, que temos as persoas. Non se lle pode contestar quen fose, dame exactamente igual, non se lle pode contestar a unha persoa que ten un problema que non reclames que non va a pasar, que é lo mismo. Eu creo que iso é coaccionar, e quen fose, se o saben, eu creo que a deberían de reprender, digámoslo así, para que non volva a pasar, porque a mí pareceme auténticamente lamentable. En este caso, creo que un pouquinho máis, incluso tratándose do servizo que, por tanto, que aí queda a nosa queixa. Sí, pero contestaré. Sí, no, porque es que esto vamos a decir. A persoa que falou foi, vale. E nas redes salen moitas cousas, eu non me podo defender, pero vou me defender agora aquí. Eu non dixe que non presentara, dixe que como presentar unha reclamación, se queres, a presentas por rexistro. O que estaba intentando explicarlle é, primeiro, que non foi mal educada, porque non sei de algún sitio vi que foi mal educada. Non, con todo respeto do mundo, expliquei, intentei explicar como estaba o proceso. Que alguén collera a baixa e que logo houbera o proceso administrativo non era problema de ninguén. Que se quería poñer unha reclamación que o fixera, vale, que non pasaba nada, que podía poñerla en rexistro, no mesmo concello, que non, o sea, que a parte administrativa non se iba a solventar así, pero bueno, e tamén me quero defender deso, porque todo sale nas redes e periódico, pero aquí non me chamou de un periódico a mí, vale? Entón, que? Non, a mí non, entonces, iso custa medida, pero quiero todo ya e todo ahora, e vale, cando non lle das a razón a alguna persoa, pois é o que pasa, e o que quero dicir que foi respetuosa en todo momento. Intentei explicarle como estaba a situación e nada máis. E eso de que ya vendrá cando quiera mandar a alguén, pero como iba a dicir eu? Eso de como van a mandar a cando manden a alguén, pero que ninguén ten que mandar a nadie, este proceso administrativo e como está. Entón, as cousas tamén hai que collelas, como hai que collelas, vale, collera eso nada máis. Sí, algo máis. Bueno, nada, eu simplemente fago a pregunta porque saiu no medio de comunicación, saiu este tema e a miña obriga é preguntar por iso, non? E ademais, volvo a repetir, un tema tan delicado como é o maltrato das mulleres, non un servizo que se dá, entonces a pregunta é obligada, evidentemente. Sobre o mercado municipal, vostede convocou unha xunta de goberno local a finais, creo que foi 27 ou algo así, de decembro, onde se recepcionou a obra, non? Así, unha maneira urxente. E, bueno, despois pasou o tema dos Reis, a cabalgata, fixose ali a recepción dos Reis e toda a historia, claro, non teño ningún problema. Pero o curioso foi que, pasado todo iso, bueno, había xente traballando na obra, non?
Por certo, outro día unha persoa maior dicíame que por que deixaron unha escaleira máis alta que a outra, que caía sempre ali. Dicía, pues non sei se é un erro, non? Pero bueno, parece que hai unha escaleira, bueno, as persoas maiores sobre todo van collendo a cadencia de subir e despois naquela escaleira pois tropezan e caen, non? Pero bueno, ese é un tema casi anecdótico. En calquer caso, que sí que me chamou a atención e así, ademais preguntaban, non? Se se fixo ali o tema dos raíces, como é que están traballando agora? Digo, pois non sei. Entonces, digo que, por que esa, entendo o porqué, porque evidentemente para poder fazer ali o dos raíces había un problema de meteorolóxico, pero eu creo que, bueno, que recepcionar unha obra sen estar rematada, me parece un pouco, digamos, que chamativo, cando menos, non? Entón, non sei se quer contestar a iso, se non... Ahora está rematada, pero es que non sei... Pero despois seguía sempre traballando ali, días despois, o pasar os reis... O último pleno dixo que estaba rematada. Sí, pero días despois somos... Non estaba rematada. Unha vez que tú recepcionas a obra, e máis, incluso pasados 6, 7 meses, incluso posterior ás obras, hai cousas que non quedan ben, que se chama, que se avisa, que volven para que queden perfectas. Pasa, pero non sei. Ahora está. Sí, eu creo que se fixo unha maneira así na carrer, porque había que ensinar ao mercado municipal a todo o mundo e era un momento perfecto a cabalgar de reis. Bueno, estamos en dereito de facelo e nos de pensar o que queiramos sobre o asunto, non? E por último, quería tamén falar da Policía Local. Falaban aí, tiñan un pequeno debate co portavoz do Partido Popular sobre protección civil. Eu quero lanzar unha lanza, nunca mellor dito, non? Vale redundancias a favor da protección civil, porque creo que xa cubriron a veces baixas, digamos, ausencia da Policía Local e tal, pero por moito que se aumente, vou entrar no resto que se falou aí, que eso non teño conocemento ningún, pero por moito que se aumente protección civil, non poden facer o traballo da Policía Local. O sea que pode haber 50.000 persoas en protección civil que traballan a Policía Local non pode. Eso non era o que quería decir. O que quería decir é que outro día na entrevista da Nordés, cando a vostede preguntaron polas entradas a C, pola 550, 552, con esa María Fisterra e María Fernando Blanco, vostede dixo que enumerou ali reunións que tivo, contactos que tivo coa conselleira e demais, e nun momento falou de que nunha desas reclamacións siga un informe da Policía Local, non? Eu revisando tamén as actas, vin que cando nós fixemos a pregunta sobre os parques rápidos das farmacias, vostede tamén me contestou nunha ocasión eses parques rápidos por ese informe que vostede supostamente pedira, que depois se reconoceu que nin o poder nin o pedira, pero dixo que a Policía Local non o podía fazer porque tiña moito traballo, non? Entón, estas dúas cousas a mí levanme a pensar que, bueno, que efectivamente, como vostede dixo, nesa mesma entrevista da cadena SER, a Policía Local é necesaria, porque iso dixo tamén vostede, mas foi así, claro que é necesaria a Policía Local, dixo vostede nesa entrevista. Bueno, todos estamos de acordo que efectivamente é necesaria a Policía Local, o que pasa é que chama a atención que no último pleno que podemos debatir desto, vostede decía que a Policía Local pouco menos que era innecesaria e que era... Eu non dixen, pode usted escutar 40.000 veces o pleno, en ningún momento dixen que a Policía Local non era necesaria. Non o dixen. Vostede dixo que non... Literalmente non o dixen. Vostede, como sempre, transcriversa, minten descaradamente, e a xente pode escutar, porque pode escoitar os plenos, eu non dixen nunca que a Policía Local non fose necesaria. Usted dixo que a ciudadanía non notaba para a Policía Local. A ciudadanía non o notaba. Sí. Pero non dixe que non fose necesario. Sí, bueno. E que a ciudadanía non o note, bueno. Sí. Non é positivo, pero eu non dixe que non fose necesario. En calquer caso, creo que habría que ir á Real Academia Galega para preguntar se as dúas frases teñen un certo parecido, porque a mí dá a impresión que sí. Pois vostedes, menos a intención é... escoiten os veciños e as veciñas de C. Eu só escoito a xente de C e escoito os veciños de C. É unha pena, sinceramente é unha pena que non sintan a necesidade da Policía Local, é unha pena. Eu considero que é necesaria a Policía Local, pero que
A opinión da ciudadanía en xeral, na maioría dos casos, é a que Eu é. E iso non é positivo en ningún sentido. xa lle dixen a última vez que falamos disto, se vostede a esas mesmas persoas que lle din que a Policía Local non é necesaria, se lle pregunto porque se estas 13 persoas que estamos aquí falando, debatindo, se é necesario, vai dicir exactamente que non. E se lle preguntan polo goberno da Xunta, non van dicir que non, e se preguntan polo goberno do Estado, non van dicir que non. Quero dicir, eso non é termómetro absolutamente nada. Ainda así, Pero que lle pido ao señor Domínguez Louro que non diga cousas que non dixo. No, pero estou dicindo o que vostede dixo, estou dicindo que vostede non estou inventando nada, eu estou reproducindo o que dixo na entrevista da Nordés e o que dixo tamén no pleno, que a ciudadanía non notaba a baixa da Policía Local, non dixen outra cousa. Para mí é exactamente igual, é sinónimo de que non son necesarios. Pero en calquer caso, esos son como Para antes. usted, pero que quede claro, Sí, para o sí, señor claro. Domínguez Louro é sinónimo de que non son necesarios. Pero Efectivamente. non pode ser alcaldesa. No, efectivamente. Eu cando falo por mí, e non meto a vostede no que eu digo. Nesa entrevista tamén dixo que había un portavoz, que nese caso refería a mí, ainda non me nomeou, que insistía en que lle insistía varias veces a vostede que era necesario o que debería de ter chamado, ou debería de poder, as chamadas pertinentes as persoas que están de baixa para interesarse pola súa saúde, non? E vostede respostou que, que non facía, porque, primeiro, que non tiña trato absoluto ningún con eles, pero que dixo a cita textual, e despois que non iba a facer porque había jurisprudencia donde se consideraban ese tipo de chamadas como acoso laboral, non? Bueno, a mí consta-me creer, como conozco a case todos os policías locais, que unha chamada súa ou de calquera persoa que está aquí para preguntarle pola súa saúde o considerase acoso laboral. Pero non vou entrar aí porque é, na miña opinión, contra a súa. O que lle quero é acabar facendo unha pregunta, non? Se vostede non considera que chamar aos policías locais fora dos seus horarios laborais, chamalos en vacacións ou en días asuntos propios, ou logo de facer xornadas de doble turno, non? Como ten feito, se chamalos nos seus días de descanso, ou incluso a persoas que están de baixa, ou vou máis aló ainda, se non considera vostede que abrir expedientes a persoas que están de baixa e coa ameaza deses expedientes de suspensión de emprego só durante casi 6 anos ou 6 anos, se iso non o considera vostede que é acoso laboral, porque eu creo que iso é bastante máis acoso laboral que o de fazer a chamada pertinente para interesarse por a saúde dunha persoa, que ao final é iso nada máis, non? O sea, iso non podía. Remate xa. Remate xa, por favor. Eu creo que si iso é moito máis acoso laboral que o resto, non? E xa lle fago outra pregunta tamén para que me conteste as dúas xuntas, para, se lle parece. Vostede, na última vez que falamos disto, enumerou un lote de situacións, non? De persoas, desas persoas, sin dar nomes, é certo, pero dixo que tal traballador estivo tantos días de baixa, outro tanto de baixa, outro de baixa, o que eu xa dixen naquele momento que me parecía un pouco menos surrealista. Entón, eu fabia a pregunta para ver se podemos fazer ou non, porque non o sei, desconozco. A pregunta é se este grupo municipal pode pedir as baixas dos traballadores deste concello dos últimos 10 anos, ponemos por exemplo, non? Podemos esperar o tempo que se leve delo para que non facilite, non? Pero a pregunta é se podemos facer ou non, porque igual que antes, creo que son datos sensibles, non? Pero, se podemos facer, farémoslo, se non podemos facer, se vostedes me digan que non podemos facer, pois farémoslo, o que pasa é que tamén me adianto, non? Se non podemos facer, chama a atención que vostede use nese pleno uns datos aos que ten acceso pola súa condición de alcaldesa e nós, que tamén representamos aquí ao povo, pois non podamos ter eses datos, acceso a eses datos. Se non podemos, se a resposta é non, se a resposta é un sí. Señor Domínguez Louro, esos datos vostedes non tiveron acceso porque nunha resolución da alcaldía donde aparecen os antecedentes de feito están todos esos datos. Vale? Aparecen os datos das baixas, eu non mencionei a ninguén. Solamente me referí. Un traballador estuvo de baixa por un ano, outro estuvo 6 meses, outro estuvo 7, outro, os que fose. Pero vostede pode pedir esa información como concelleiro e eu podo facilitar esa información. Pero non me interesa só a dos
dos policías municipais, que tamén, senón que me interesa o resto dos traballadores. Pois Eu podes pregunto, facer esa solicitud. podes facer esa solicitud? Pois faremos. Podes facer esa solicitud. Perfecto. Tamén o temos que adiantar, non a facemos para aireala, porque non o podemos facer, non temos interese ningún, porque respetamos muitísimo quen está de baixa. Porque se está, entendo que non é por capricho, non? Pero bueno, queremos saber, temos interese en saberlo, porque se vostede domina uns datos, pois eu creo que os demás tamén temos dereito a telos, non? Por iso faremos esa petición. Bueno, pois, por continuar un pouco coa policía local, xa que estaba falando o compañeiro, bueno, non podo estar máis de acordo con todo o que acaba de dicir. Bueno, vostede agora di, eu dixo, onde baixa 4 días? Non, vostede aquí ven con datos e dixo, faltou de dicir non é peritos o número de pé. 300, non sei quanto mil euros, 5 meses de baja. Non, dixo días, que non dixo meses, porque así aumentaba máis. Entón, 2 plenos antes non se podía dicir aquí nada por protección de datos, e dixo, é verdad que só faltou que dar un número de pé. Foi un auténtico escándalo o que fixo vostede aquí. Do mesmo modo que usted vai cambiando o discurso pouco a pouco, nesa intervención que fixo na SER, dixo que as baixas estaban debidamente justificadas. Bueno, cambiou o discurso, porque hasta agora estaba dicindo que as baixas non estaban justificadas, e de feito abriuse un expediente disciplinario de hasta 6 anos de inhabilitación, entón vostede consideraba que non estaban completamente justificadas. Agora están debidamente justificadas. Bueno, moi ben, a cousa xa vai cambiando. Logo tamén dixo cousas así, desas perlas que solta vostede, que bueno, que noutros concellos tamén pasaban cousas de día, roubaban, facían e tal, era a policía local. Entón, iso quere dicir que, que haxa policía local pode pasar cousas. Bueno, é verdad que esa ciudadanía toda coa que vostede fala, que lle di que non fai falta a policía local, quizá non se corresponde a que falamos nós, evidentemente. Estamos vendo agora nos medios de comunicación as vagas de roubos que houve, pois fai pouco na piscina, pola mañá, diante do hospital e na parte de atrás. Ojalá non houbera, pero algo, evidentemente, o feito de saber que non hai policía local relaxa a xente que fai esas cousas, non? Entón, creo que non podemos lanzar ese tipo de mensaxes. Evidentemente, a policía local é máis que necesario. Eu na radio pregunteille que solución lle podía dar a isto. E vostede contestou o que lle dou a gana, como fai sempre, non subir pregunto, ao final fui o locutar de radio o que a foi levando un pouco polo que eu lle pedía, justamente. E claro, falou dos auxiliares, pareceme ben, vostede falou de sabendo do que fala, do tempo que se pode contratar, porque se sabía do que falaba. O que si non sei, que quero que me responda, vostede dixo que o guardaba para facer a contratación máis adiante, para o período estival e todo eso, non para o gran, ben. O que eu non teño claro, se me pode contestar, que se vostede contrata 2 auxiliares de policía local, que é o que se ven contratando como máximo neste concello, non sei se pode facer máis ou non, agora mesmo, máis contratación, me refiro. Esos policías locais, evidentemente non poden multar, pero eses auxiliares de policía local poden ir polas rúas solos ou teñen que ir acompañados de un policía local, porque entón a contratación non tería sentido. Esa é unha pregunta que lle fago porque eu descoñezo legalmente si se pode facer ou non. Pero teño esa dúbida porque eu creo recordar cando estábamos no goberno que non podía, por eso eu pregunto. Esa é unha cosa, eu aquí son alcaldesa, non lle van a explicar xurídicamente unha cuestión en contestar. Mira, a lei, o que poden facer os auxiliares da policía local, non están para contestarlle a vostede, o que poden facer ou non poden facer os auxiliares da policía local, eso está establecido na lei. O que lle podo dicir na práctica, neste concello, vale, que cando estaban 2 policías locales e estaban contratados 2 auxiliares da policía local, aos policías locales non lles importaba que estuveran os 2 auxiliares pola tarde da policía local. Entón, non é a cuestión. Mire, Jorge Iglesias, permíteme un momento, vostede me fai aí, fala o que queira. A mí deixeme contestar, non me interrumpa o que eu considero pertinente contestar, non o que vostede queira. Que eu non a interrumpí en ningún momento. Vale, entonces, o tema está aí. Mire, se quere vostede saber cales son as funcións que poden facer os auxiliares da policía local, vai a lei e ali están establecidos os poderei perfectamente. Eu como alcaldesa non estou aquí para darlle a vostede nunha clase xurídica ou explicarlle o que pode facer ou non os auxiliares da policía local. Mira,
Bueno, sinceramente, de verdad que eu cada vez que veño a este pleno estou máis asombrada. Non, mas asombrados están moi porque... Dependendo do día, ahora, bueno, falo de así alcaldes, así como si quero vale. Dependendo do día, vostede contesta, vai contestando o que quere, non? Porque eso foi 2 meses por protección de datos non dicía nada, e o mes pasado ven aquí 368 días, 100 non sei cuánto mil euros, faltou dicir o número de pé que calzaban. Agora, vostede non é xurídica, bueno, hai unha, está aquí a asesora xurídica que para todos, que non a vou a poñer no secreto, vou e pregunto se non hai ningún problema. Tamén xa vou coñecendo, cando vostede non contesta, é que ao mellor vou ben. Da igual, non se preocupe, señora alcaldesa, eu só buscaría información, que non hai ningún problema. Eu quería que nos viñamos aquí e que vostede nos podía resolver as dúbidas que tiñamos. Tendo en conta que non vostede, eso non é contestarme. Pero preguntan sobre cuestións... Pero vostede como alcaldesa é a xefa de personal. Vostede non cuestións xurídicas. Eu non estou para responder cuestións xurídicas. Vale. É a diferencia. Pregúnteme sobre feitos, pero non sobre cuestións xurídicas. Vale, e con respecto ao que vostede di da policía local, que non lles gustaba que houbera auxiliares, non será un problema da policía local que lles guste, que vai ao auxiliar ou non, ou que lles disguste. Si lles gusta telos ou non, non vai ser un problema da policía local. A contratación que fan a xefa de personal, que neste caso é vostede, a policía local, se ve un auxiliar de policía local, se está contento, ben, se non está contento tamén. A miña forma de entender, non? Vostede como xefe de personal, imagino que verá así. O mellor, neste caso non, pero bueno, non creo que sea a policía local aí a que decida. Non, o señor Iglesia, o que lle quero trasladar, que se hai un xefe de policía local e un policía local en activo, vale, eles que fixan de alguma maneira os cuadrantes, e quen traballa e quen non traballa, que non se lle pon en ningún momento a alcaldesa, porque nunca se lle puxo con relación a esos cuadrantes, vale, que fixo o xefe de policía local, e se o xefe de policía local permite que estén 2 auxiliares pola tarde, eles 2 solos, eu teño que pensar que está ben feito. Simplemente, cal é o problema de que agora haya un problema para contratar a 2 auxiliares de policía local para facer as determinadas funcións? Este vostede preguntando sobre esa pregunta, porque mire, ora me pon usted uns gestos como que non entende, ou entende todos os vecinos que están explicando. Vostede non ten que pensar que está ben feito, vostede ten que saber está ben feito ou non, e vostede está hai un xefe de policía local que ten que mirar se está cumplindo ou non un xefe de policía local que é o mediador entre a policía local e o xefe, e a que lle informa a vostede. Para iso ten o xefe da policía local, imagino que para ter máis posibilidade de diálogo, entón, el falará ca policía local e mediará con vostede, estaría no medio de un e de outro. Pero ten unhas funcións. De un e de outros neste caso, entón vostede terá que estar totalmente informada do que está pasando, porque para eso está o xefe da policía local, e na verdade razón todavía, para eso nombrou o xefe da policía local, para ter toda a información día e hora, para que non se lle perdan cousas. Penso, quizá o mellor, pois, no seu caso non. Pero bueno, como sabe o quanto que non quere contestar. E se me pode explicar, que explicou antes, pero a verdade non entendí moi ben, todas estas multas que vinieron ahora na resolución da alcaldía, quen pon estas multas e quen as tramita? As multas que poñen as de Corcubión, de Vimianzo, a Garda Civil, de Tráfico, E a tramitación que vostede non sei quen é iso, de Corcubión, Vimianzo, chamamos de Corcubión. Vale, e a administración logo que la fai? Que? Quen fai esas tramitacións das multas? Eles nos mandan as comunicacións correspondentes a nós e temos que tramitar desde oficinas. Desde a oficina. Tiveron que ir a facer un curso, os auxiliares, dos funcionarios de oficinas tiveron que ir a facer un curso a Diputación para poder habilitalos para poder facer a tramitación correspondente. A vida sigue. Non, mas por suposto. Claro, o traballo sí sigue facendo. Bueno, pero eu descoñecía que se podía facer a tramitación algún auxiliar. De aí ven a miña pregunta. Pódese facer. Vale. E foron a facer o curso correspondente a Diputación da Coruña. Correcto, moi ben. Vale. E como son moitas cousas máis. Con respecto ao do CIN, con respecto ao que vostede di, o que viña dicindo esta persona na súa publicación decía que lle dixeran vostede, o dixo que foi vostede que lle dixo eso, que non perdera o seu tempo nin o deles en eso porque non iba a valer de nada. Eu iba a preguntar se era certo, vostede xa dixo que non. Entón, eu personalmente, que podo criticar moitísimas das publicacións que se fan, pois como a da Antena de Vides, que non é certa, creo que esa publicación que vostede di non sale na prensa, ni me chaman ni nada, pois se vostede di que eso non é certo, vostede está no dereito de defender o seu honor, porque tampouco o que diga esta persona ten por que ser verdadeiramente certo, é unha publicación nas redes sociais, pero tense que dar conta que hai un problema no CIN que todos coñecemos, vostedes máis que nós coñecemos máis tarde, pero ahora xa sabemos o que está pasando, pero se vostede asegura aquí que eso non é certo, deféndase.
Eu, como concelleira da oposición, estaría totalmente de acordo que eso sí que se pode pagar a prensa e dicir, mira, saca esta publicación porque isto non é certo, eu non dixen isto. Eso sería moi correcto, porque antes cando dixen así que non, usted non entendía por onde iba por aí. Mira, eu considero que se o dixen non teño que o seguir aquí, punto. Xa está, non vamos a falar con ese periódico, porque non fala con nós, e tampouco vamos a falar con, punto, xa está. Listo. Pero que pode acabar. Sí. É que, mira, É que non eu me van a non contestar. estou falando nin ningún medio de comunicación Eu sí. en concreto, Usted Sí, pode defenderse onde queira, non Mira, independentemente. Pero donde saí fui nun periódico. Bueno, eso é unha percepción mía. En outra, Entón, teño que creer esta non. persona que hai un problema no cine, se usted le dio contrario, tamén a vou a creer. Non digo que... Pois claro, pero o que estou intentando decir é como se explica e as formas. Eso que estou intentando decir. Eu non lle dixen que si había alguén ou tal. Non. Estaba intentando decir esta problemática, esta. Que poñer unha reclamación, pona, por abaixo por existo, non pasa nada. Mire, é unha publicación que vi, eu vi unha. Non perdiu as formas en ningún momento. Eu non sei que No, que non te colocar a ninguna persona ni nada. Vostede o mellor, como sabe de quen fala, pois o mellor perdiu as formas, esas fala con máis conocimiento de causa. É unha publicación que eu vi, dicindo non eso, perdas que formas. decía que Queixase, nada máis. se tratou, sí, pero que me molesta a mí é que diga que se tratou de malas maneiras, non é certo, espera que venga alguén, pero como vou a dicirlle eu sendo concelleira e sabendo como funciona? Como lle vou dicir, espera que venga alguén, que o Espírito Santo vai mandar a ver? Perdón, que xa estou cansada. Bueno, pois O se sea, di que non é certo, é que non, mira, non paso, o sea, é que a mí, eu non, o sea, nin pasaron, e cando vino o periódico, bueno, vale, pero se me preguntaron, deféndome. Pero paso de estar con 500 cosas de Facebook, periódico, mira, teño tanto traballo, que cas tonterías estas, o sea, Sí, non podo, se vostede di que non é verdade, pois por non, esas cosas, Pues que se defenda. Muy bien. Bueno, con respecto ao SAF, bueno, que vostede é a responsable do contrato, non? Bueno, tamén lle vou a preguntar, e se non, bueno, consellos dou que para mí non teño, o que se di na rúa, e o que di personal que traballa aí, unha parte moi importante do personal que traballa aí, é que non hai xente para traballar, hai moita demanda, eso xa o sabemos, é que as contratacións que non se están facendo correctamente e que se están facendo a través de contratos de formación. Eu, como concelleira, ex-concelleira de Servizos Sociais, vostede é responsable do contrato, o problema é non ter vostede, ten sorte de que somos unha oposición que non somos moi aficionados a ir aos juzgados ni a presentar a Fiscalía, ten unha xefa que se o foi, e entón, mire, que non pase eso, porque o problema pode ter vostede. A xefa de personal tamén, pero Señora vostede é Iglesias, responsable do señora contrato. Iglesias, vostede tamén me foi a Fiscalía, tamén me denunciou a mí en Fiscalía vostede, arquivaron. No, arquivaron. Vostede a mí, xa nos acorda. No, de verdad que non. Pois sí, pois denunciou. Pola guardería, mira como se acorda a señora Díaz. Ai, arquivaron. Sí, arquivaron. Enhorabuena. Arquivaron, Enhorabuena. sí, señora Iglesias. Que bien. Vale, bueno, eso, sí, non sei se hai de certo eso, pero parece ser que se están facendo contratos de formación, eso non é legal. Bueno, aí ten os servizos xurídicos do Concello, para que yo diga, a responsable do contrato vostede, non olvido. Despois, con respecto, bueno, a cancela de líderes, é que non hai nada que dicir, xa está todo dito. Aquí, cando vostede di que temos un problema coas redes sociales, non. Vostede dixo que había cobertura, non hai cobertura, o problema non o temos nós que teñen os veciños de Lires, porque vostede mentiu, nada máis. O que pasou, estábamos moita xente que estamos ali, era un funeral multitudinario. Está entrecomillado da prensa, porque parece o que Pero o problema teñen os veciños, non nós, porque vostede que lle conta cousas aos veciños, non nós. Nada máis. E despois, con respecto bueno, con respecto ao tema do CIN, é que dixo antes unha cousa moi curiosa, bueno, non sei, porque non, e na que estuve no goberno, o dos plazos das convocatorias das comisións e dos plenos, pois sempre vai. Pero, a ver, a persona que estaba antes no CIN, bueno, non, pero ainda que é a mesma, pero bueno, cando sacaron esta bolsa, que o que non entendo porque se prolongou tanto no tempo, sabendo que a outra persona non viña, non sei, porque alongaron tanto no tempo, porque daqueles polvos, estos lodos, aí ven o problema, sabémoslo perfectamente, pero bueno, non vamos a facer ferida aí, o importante é que chegue a psicóloga do CIN canto antes, que é o máis importante.
Esta persoa que saliu a primeira presentou a instancia o 10 de febreiro. E aí pide a excedencia ou renuncia. Creo entender que queda en excedencia voluntaria, porque queda coa súa outra plaza. Creo entender. Se non é así, por favor, corrixirme, porque a máis quero saber. E o 18 de febreiro fan o chamamento para a seguinte persona na lista. E o 20 de febreiro sale esta persoa e danlle 20 días, vale. E despois vostede dime aquí, o 20 de xaneiro, e vostede di aquí, que para traer un manifesto do 8 de marzo non lle dou tempo a convocalo. A convocatoria foi para o 20 de xaneiro, creo. Era un jueves, convocaron o lunes 17, ainda tiña de febreiro, E eu estou falando do 20 de xaneiro. Aí te faltan resolucións posteriores, Eu que ven as resolucións da alcaldía. Hai unha de 17 de febreiro. Hai unha máis do 17 de febreiro, pero mellor non ven estas resolucións da alcaldía, ven as nos interplemos. Están nestas. Pode ter que mirar outra vez. Pois mire. Trabalho, Dios. É fácil. Bueno, entón, o tema era que non dou tempo a traer o manifesto do 8 de marzo, que non era o máis importante neste caso, pero, bueno, curioso, porque como nos vai metendo cousillas así, a ver se non nos enteramos, dimos tantas cousas, cada vez hai que estar máis avispado. O máis importante, para cando se prevé que podamos ter a psicóloga do CIN? Ou non se prevé polo momento? Vamos a ver, eu supoño que para abril, máis ou menos. Para abril. A data non a sei. Porque entendo que a segunda persona que está na lista non ten ningún problema, vai apoiar a plaza. Sí, vai apoiar a plaza. Vale, perfecto. Pois eso era a dúda máis importante, por non escoller yo unha fecha para o servicio. E logo, con respecto ao tema... Con respecto ao tema, bueno, do vecino este que o traballador Nicanor lle insultou, bueno, non vou ler outra vez, presentou o rexistro de entrada o 12 de setembro, eu preguntei aquí en varios plenos, logo non se me podía contestar por unha cousa, por outra, a instructora era a concelleira Belén, o pleno pasado dixo que estaban nas resolucións da alcaldía, eu non o vi, ao menos estaba, volví a mirar dúas veces máis, non o vi, pero bueno, dixen algunha xente que mirara máis, porque a veces 4 ollos non máis que todos, bueno. Pero, despois, o que me parece curioso, pero bueno, volvemos outra vez ao tema dos plazos, que isto foi o 12 de setembro, e aquí a notificación pone no seu coñecemento que a alcaldía esta entidade local o 25 de setembro de 2024 ditou esta resolución. O 25 de setembro, 13 días despois, eu veño aquí pleno, aquí ninguén sabe nada. O máis curioso é que se dan por finalizadas as actuacións, visto que se levaron a cabo as actuacións previas co fin de coñecer as circunstancias do caso, concretamente a declaración do traballador municipal que obra incorporada no expediente. É dicir, chaman a persona que lle insulta a un cidadán de fe de testigo. Preséntanse dúas empresas que estaban ali que poden ir de testigos, din que poden ir de testigos, non lle chaman, para que se poda declarar nese proceso de investigación. E quédanse coa declaración, bueno, usted que é a instructora, do que supostamente causou o dano. A verdade que é unha cousa ben curiosa, porque non se chaman outros testigos. E ademais, para facer este tipo de resolución, non sei para que tanto tempo non estuvo aquí esperando. A ver, agora que a principios de mes pediu ver o expediente, estamos a 28, pediu sobre o 3 ou 4 este cidadán, a ver se temos sorte, e non vamos hasta maio. A ver, porque aquí xa está editado o 25 de setembro, isto presentouse o 12, 13 días despois, nós estamos aquí esperando, apareceu en xaneiro, e resulta que non se chama ningún testigo. Señora Iglesia, sí, vamos a... de forma moi clarita, porque ya sí, este debate es bastante cansino. Sí, es muy cansino que pleno tras pleno usted siempre venga preguntando sobre un tema en donde se abrió un expediente correspondiente, donde hubo una instructora y decidió su archivo, al igual que en el asunto de la policía local. La policía local tampoco se llamó para declarar a ningún testigo ni a nadie. La instructora simplemente, en base a lo que consideró conveniente, se archivó. La obsesión que tiene usted con un trabajador de este concello por el simple hecho de que tiene una relación, ¿vale?, familiar con la alcaldesa,
Concretamente, Nicanor Obis Goyanes, porque usted los viene mencionando pleno tras pleno, porque menciona su nombre. Yo el de la policía local no, pero usted sí que menciona su nombre. Un trabajo, señor Iglesias, déjeme acabar. Vale. La relación de parentesco, que es mi marido, ¿vale? Que trabaja en este concello, que conoce perfectamente los vecinos de este concello, cómo trabaja y cómo es su comportamiento con los demás. Resulta sumamente increíble que desde la oposición se esté pleno tras pleno defendiendo a una policía local que la gente de la calle no lo entiende y usted pleno tras pleno esté en contra, de forma manifiesta, contra un trabajador de este concello que concretamente es mi marido. Y así de claro se lo digo. Y ahora la gente, como dice el señor Don Miguel Louro, que nos está viendo a través de las redes, ¿vale? Que valoren lo que usted está haciendo. Porque no creo que sea muy correcto su comportamiento. Si es el que presentó la denuncia quiere mirar lo que tenga que mirar, que haga lo que tenga que hacer. Mire, Nada máis. respóndele. Este traballador, o que non debe, como traballador do Concello de Cee, non debe, insultar a ninguén na rúa, sexa quen sexa, para empezar. Segundo, eu non teño nada personal con ninguén. Bueno, Que este traballador conoce todo o Concello de Cee, nada, non tiene nada. que este traballador conoce todo o Concello de Cee e os seus compañeros de traballo, non me cabe ninguna dúbida. Pero podo decir que eu non teño nada personal con ninguén. Pero tamén llegou a decir a vostede, precisamente, que se falamos de ter algo personal con alguén, como estaría eu? E que non falaría nin con vostede, vamos. Usted sabe que fala, usted fala do seu marido, eu tamén teria que falar do meu marido. Contra usted que tuve yo contra usted. Vostede sabe que o karma volve. Contra usted que tuve. ¿Qué karma? Contra usted que tuve yo. Continúo. No, contésteme por favor si quiere No, contestar. no ¿Qué te puedo tuve yo contestar. contra usted? Non te vou contestar, porque Que puse en conocimiento de No, fiscalía, esto no pleno para falar no, de temas personales. déjame acabar. Que puse en conocimiento, no, yo no voy a hablar de temas personales como hace usted. Que puse en conocimiento sobre un asunto de una obra de Rosalía de Castro y que fue archivada. Lo mismo que usted me presentó a mí una denuncia en fiscalía por el tema de la guardería y fue archivada. Ya está, Eso está dicindo vostede, eu non dixo ya nada. está. Cando me deixo, acabo. Ben. E despois un robo nas casas baratas, fai moito tempo que lle estaban pedindo, porque parece que teñen moitos buratos ali na cera, teñen unha finca que sempre se limpou, bueno, non se sabe a propiedade, bueno, xa foi de sempre, nos cando chegamos ao goberno esa finca xa limpaban, porque ademais traen moitos problemas de ratos e de, bueno, de animañas, comunicaron os veciños, vineron. Esa finca estamos siguiendo. Fala vostede ou cando teña fala. No, esa finca es que estamos de forma continua limpiándola. Vale, eu acabo despois. Vale. Comunicaron que os veciños viñeron máis unha ocasión, dixeronme que concretamente que falaran con Belén, que eu podía que dixera aquí no pleno, eu falei con eles, pois, nada, estaban a principios de mes, bueno, falaron eles comigo, e que estaba sin limpar. Eu non sei, se agora está limpo, se van continuamente. É un robo, se está, xa está, e se non está, pois se poden pasar por ali limpar. E pola parte de independentes por fe, non hai nada máis. Me quedo antes sin decir. Hai queixas, nos preguntan, unha queixa tamén, evidentemente, polos vestiarios que da piscina, que parece ser que hai tres, un femenino, un masculino e despois un para persoas con mobilidade, e os de persoas con mobilidade parece ser que antes estaban abertos e que agora os teñen fechados e que só lle dan a chave se se vai a pedir a nenos, a pais con nenos pequenos e tal. E, bueno, hai persoas que van con xente maior que sí que teñen problemas de mobilidade, non que teñen problemas de mobilidade por enfermidade, pero sí por a idade e tal, que sempre usaban ese baño porque era máis cómodo e agora non o poden usar. Entón, a ver, entendo que vostede non vai poder contestar agora, pero si pode interesarse que levou a fechar ese vestiario e se poden abrir para que siga usando como antes. Vamos, pues nada, vamos a ser. Hostia,